Temos a certeza de que a actual pediatra vais a xubilar en fechas próximas, seguramente en cuestión de meses, non sabemos exactamente, pero aproximadamente. Entonces, nos chegaron as inquedanzas dos veciños do barrio que acceden a ese servicio porque non teñen a confirmada a seguridade de que o servicio de pediatría vai a ser se vai a seguir mantendo, non? O sea, que van a cubrir a praza da pediatra.